seguro que cada rincón de Lugo ten unha historia que me dera encontrar un guía que me falara desto, Dios mío. Hola, que tal? Aquí estamos. Que tal, Nusca? Guido Guía, é o mellor guía turístico que vos podedes encontrar. Vas a falar desto? Moitas grazas, Nusca. Sí, pois estamos nun dos meus lugares favoritos de Lugo, que este miradoiro que mira cara ao Val do Miño e que ademais ten, bueno, moitos valores, histórico, natural, as licinias que están aquí, pero histórico tamén polo arquitecto Eloi Maquieira, que foi un arquitecto moi importante para Lugo, pontevedrés. Todo Lugo está plagado de obras de Eloi Maquieira. Eu non sei se chegades a alcanzar a ver a dimensión. Este é o tronco da planta, o sea, este é maravilloso. Cantos anos leva isto aquí plantado? Pois non o sei, pero o parque é do 1921. Ten uns 100 anos tamén. Pode ser, a verdade é que non o sei, pero por aí andará, porque xa che digo, foi nos anos 20 cando se foi creando o Parque Rosalía. É enorme! Pois moitísimas grazas. No. Pode parecervos así unha maqueta feita a adrede para adornar, pero prométovos que isto é a raíz desta maravilla de planta. Así que visita obligatoria cando veñades a Vigo a vir a visitar o mirador de... Parque Rosalía de Castro. Pero como se me pode olvidar semejante nombre? Parque Rosalía de Castro, visita obligatoria aquí en Lugo. Antes dixeches Vigo. Dicen Vigo? Sí. Pois era Lugo, era para saber se estaban atentos, pero